Bos días. Bos días. Comenzamos esta segunda xornada do festival. Como vedes, temos o escenario cheo de xente que, bueno, volo presento aquí ahora a continuación. A ver se non me equivoco. O máis pretiño da pantalla están Víctor Fernández e Iván Pensado. Eles son estrelados na estratosfera, que nos falarán da memoria da Galiza. Ao seu ladiño temos a Germán Estevez de Galiportus, un podcast a chegar realidades e relacións galaico-portuguesas. O seu carón estas rapazas que temos aquí son Sara Martínez e María Arce, de As Woman Planners, mulleres que máis forte opinan do pod galego. O seu carón están Javier Orosa e Joaquín Enríquez, da UDC, que nos falarán, bueno, o seu podcast Sábados no Cruceiro, conectar a universidade coa sociedade. Vos deixo xa con eles que, bueno, nos van contar un pouquiño os podcasts que presentan a concurso e seguro que serán, bueno, pois do máis interesante para comenzar forte xa esta segunda xornada. Gracias. Xa aplaudimos nós, non vos preocupemos. Sí. Que se empeza ti? O con que? Quen empeza? Supoño que nós, non? Ben. Por orden de... Dádelle aí. Que queres? Contamos primeiro un poquinho. Bueno, o noso podcast... Dios, cuidado. Sí. O noso podcast, bueno, surgiu así un pouquiño da necesidade da edad media dos homes a hora de facer podcast, porque sí, como di Iván sempre, é o que intentamos é falar un pouquiño da memoria de Galicia e da nosa generación, que somos os millennials. Somos unha generación un pouquiño fastidiada en algúns asuntos. O podcast que presentamos, o capítulo que presentamos concretamente neste caso, foi un que trata un tema bastante complicadillo, que é a fosa atlántica que temos aí a 700 km da costa gallega, onde, bueno, por diversos motivos decidironse tirar uns bidóns cheos de residuos radiactivos. Bueno, pois están aí. Aquí Iván vai vos explicar un poquinho máis. Bueno, o podcast veu un pouco porque saliron unha serie de noticias, non? Ao respecto, dicindo que hai un proxecto que estaba mapeando os bidóns e todo eso. Entón, no noso podcast justanos bucear un pouco nestes temas, ver os porqués das cousas. É un pouco, pois, como cando estás na casa e tes unha conversación con alguén e arreglas un pouco o mundo, non? Ese é o resumen do noso podcast. Pero esta tuvamos un invitado. Entonces, a fosa atlántica, pois, decidiuse aí nuns anos que molaba moito a enerxía nuclear tirar aí uns residuos, non? Porque dixeron, bueno, enterralos é moi caro, así que vamos a tiralos no mar, que o mar aguanta todo, non? Entonces, despois de uns cuantos anos facendo eso, hubo xente que se enterou e dixo, ui, isto igual non está moi ben. En Galicia, sobre todo, surgiu un movimento moi importante, Greenpeace, surgiu a DEGA, unha asociación ecologista gallega moi importante, e nós no podcast entrevistamos a Modesto Solla, que Modesto Solla era o secretario xeral da DEGA naquele momento, que o que decidiron foi, despois de, bueno, primeiro hubo unha viaxe que foi a do Xurelo, que igual conocedes, con Ángel Vila como patrón, no que se mobilizou bastantes personas para protestar mentre tiraban os residuos, e a posteriori, nunha segunda viaxe, esta vez con Modesto Solla e algunhas personas máis de Adega, foise nos Sirius de Greenpeace a intentar parar os vertidos no 82, vale? O que facían eles era moi impresionante, basicamente metíanse con lanchas no medio dos mercantes mentre tiraban bidóns, igual biches algunha vez esas imaxes. Cando tiraban os bidóns, a veces tirábanos incluso en riba das lanchas, non morreu ninguén de casualidade, basicamente. De feito, hai unha lancha que sale volando por culpa dun bidonazo. E Modesto Solla, pois, fixo unha cosa moi impresionante, ele e dúas personas máis, que foi, bueno, atarse as grúas, non? Dos mercantes cando os lanzaban. Estuvo así atado un tempo, 2 días, e despois, bueno, foi encarcelado, vale? Entonces, escoitado o podcast porque é moi interesante. El contanos toda esa historia. O resumen final de todo isto é que a idea inicial de que os residuos
o mar os iba a tragar todo sin problema. Sorpresa, non é tanto así. Hai corrientes mariñas profundas, os bidóns están reventando por presión e están liberando todo o contido do mar. Entón, un pouco o resumen do podcast é hai que mirar ben o que se fai, porque o que non é un problema agora pode ser un problema no futuro. E outro mensaje moi importante é que a veces se nos movemos conseguimos cousas, porque 3 matados, bueno, un americano, parecía un chiste, non? Un americano, un alemán e un gallego atáronse unhas grúas dun mercante e un ano despois paráronse os vertidos dos residuos nucleares na fosa atlántica. Así que eso para os que din que protestar non sirve para nada, que quede eso aí. E nada máis. Algo que añadir, Víctor? Gracias por invitarnos. Continúo, sí. A ver, que me arrimo un pouquiño máis. Bueno, eu son Germán, bons días a todos. Galiportus parte de... Vou intentar ser breve, o que pasa que... pois eso, vou intentar a ver se vou directo ao punto e non me empezo aí a devanar, porque vou vos presentar brevemente o proxecto e depois tamén vamos falar evidentemente do programa, do podcast candidato. Nada, Galiportus parte no 2023 digamos da confluencia de dúas necesidades ou de dúas inquedanzas persoais. Eu son xunto aquí co meu camarada, somos da zona de moi pertiño da Raya, dunha zona de moita influencia entre o que é Galicia e Portugal, e entón xa, pois, desde pequenos, evidentemente, xa nos 90, que xa choveu, pois xa nos levábamos os nosos pais a Portugal, digamos que nós somos da entrada onde confluyen, onde se xuntan a Raya Seca e a Raya Mollada, é dicir, onde o Miño xa dá lugar a Raya Seca e a fronteira xa se lanza un pouco pola parte da montaña. Entón, pois, sempre, o de cruzar para nós era algo pois que xa viña das historias que nos contaban as aboas, do contrabando, destas cousas todas. Eso por un lado. Por outro lado, pois, eu dediqueime á educación, aínda me dedico, levo anos, pero sempre tive moitas inquedanzas a nivel xornalístico. Entón, bueno, pois, na pandemia, que foi así unha época de moito reinventarse, pois a mí deuse polo xornalismo o máis parecido que se podía facer, porque xa de adulto estudiar presencial é complicado, na pandemia máis, pois deuseme por matricularme nun grau de comunicación destas universidades, bueno, a máis potable que encontrei, que se chama UOC, puiden facer o grau de comunicación e acabei xusto cun proxecto piloto da cuestión radiofónica. A mí o que sempre me gustou máis foi a radio, foi a voz. Sempre me dixeron, tú tes voz de radio, bueno, pois sempre dixe, meña, pois é o momento. Entón, tirei un pouco por aí e aproveitei no 23 que estaba acabando o grau para presentar un proxecto piloto do que era un pequeno episodio de algo que lle chamei Galiportus. Gal, por Galiza, e por Portugal, as. Diríamos así un pouco a modo pedantes co inglés, non? Somos nós, Galicia e Portugal. Galiportus, que aparte esta sona bastante ben a galega e a portuguesa. Entón, un pouco ese foi o nome. Que pasou? Pois, nada, o grau concluíu, e a partir de aí buscaste túa vida, e dixen, a min isto gustame moito, estaba en Allariz, eu son da zona de Celanova, digamos que, o que vos digo, da zona xa que mira cara a Baixa Limia, cara a unión da Raya Seca e a Raya Mollada, pero vivo en Allariz desde hai 3 anos. Afortunadamente, depois falaremos un pouco na mesa redonda das radios municipais e demais, pois temos a sorte de ter a única radio municipal que funciona seriamente na provincia de Ourense, na provincia máis abandonada, máis empobrecida, máis migrante e máis de todo, máis de licor café comentan por aquí, estas cousas todas. Bueno, total que dixen, empecé a preguntar, tiven a cuestión que lle pasa a todo o mundo co tema do podcast, bueno, pois eu collo un micro na miña casa, preparo tal, preparo isto, preparo aquelo, e fago a miña maneira, e punto. E depois vin que había unha infraestructura detrás. E dixen, pois, mira, vamos presentar o proxecto a Radio Allariz, este é o proxecto piloto que hai, que vos parece si tal. Encantados. Evidentemente, colaborativo, producir e para adiante. A idea que tiven era facer un episodio mensual, 10, 12 ao ano, pero vime desbordado.
Unha porque a cabeza non para, que decía outro, e outra porque os contidos que de Galicia e Portugal eu non me quería... creo que hai unha realidade que é evidente, moi fluida, máis alá de ideoloxías, hai unha realidade que está esquecida, 800 anos de relacións constantes, digamos que Lisboa e Madrid fixeron o traballo moi ben feito, e a Eurorrexión como tal foi abandonada a súa sorte, e hai moito que contar. Eu tamén non quería estar matracando todo o día que a cuestión da lingua ou da cultura, non? A importancia do galego, o portugués, tal. Iso tamén, evidentemente, forma parte do ADN do Galiportus, mas creo que hai moitas máis cousas que unen a Galicia e a Portugal. Entón, a partir de aí vime desbordado. Empezaron a sair... empezas a tirar de Excel e empezas a apuntar ideas, sanme colaboracións tan boas como Adrián, que está por aquí facendo traballo aí de cobertura, colaboradores, xente que empeza, pequenos informantes, un contacto leva a outro e ao final o proxecto realmente foi medrando. Tuve en veces de sacar 2 programas por semana, tamén mo permiten os turnos do traballo, e volvíme un adicto á radio e ao podcast como tal. Entrevistas, de eso se basa sobre todo o Galiportus, en entrevistas de actualidade e en protagonistas. É dicir, onde hai máis ou menos un nexo de unión entre Galicia e Portugal, pois aí intentamos estar. Entón, contidos de todo tipo, como vos digo, desde a actualidade evidentemente, ten que haber sociedade, ten que haber cultura, ten que haber lingua, pero non só. O tren de alta velocidade, como se ve isto desde o eixo atlántico, contactas con tal, representantes públicos, o análise das eleccións, ou non sei que, si, é un pouco máis dentro do informe periodístico, riguroso e tal, e despois, moitas máis cousas máis anónimas, máis a nivel de calquera pata. Total, que así levamos 2 anos, fixemos 2 temporadas xa, arriba das 100 entrevistas, que están todas aí xa nas plataformas, intentamos actualizar tamén en YouTube, porque hai xente que tamén quere velas, ainda que sexa con foto fixa, intentaremos facer algo de vídeo podcast, moitas cousas na cabeza. E chegamos a este 2025, depois de 2 temporadas, arrancamos a terceira, foi cando surxiu a posibilidade deste festival, e quixemos presentar un pouco a... deixadme brevemente dicir tamén que, a parte das entrevistas da actualidade de protagonistas, hai como dúas outras especialidades, entre comillas, que chamamos o marco, é dicir, con puramente historias da raia. Abordamos a cuestión do mirandés, do galego de Asturias, do galego do Bierzo, fixemos entrevistas sobre o terreo, é dicir, a min gústame isto, mas tamén son moi de moverme, entonces tamén me gusta a opción que che dá a posibilidade de facer entrevistas e despois editar, preparar e sacar o programa. Entón, a cuestión da raia, dos galegos, do mirandés, de tal, fixemos algunha incursión interesante, incluso algún festival do lado de Portugal, fomos invitados, a verdade que están xurxindo cousas moi bonitas alrededor do Galiportus. E, como vos decía, chegamos ao 2025, e o programa dos moitos que temos, o episodio dos últimos que creemos que pode formar parte do concurso, escollemos, tiñamos que dicirnos por un, escollemos, despois do que pasou este verán, a denuncia gráfica dos incendios, como lle chamamos a unha entrevista que tivemos con Brais Lorenzo, fotoxornalista, que veu ali por Radio Leriz, e fixemos o episodio, fixemos o podcast, xunto coa intervención de varias persoas que tamén entraron no programa, con algún corte tamén das aparicións de Brais Lorenzo nos incendios e nos medios máis mainstream, máis importantes a nivel de Estado, e sobre todo a entrevista persoal con el, na que nos conta un pouco cal foi o seu impacto, como sentiu el os incendios, que directamente é unha persoa que se refuxia un pouco na cámara, mas que ao final di que acabou chorando e acabou emocionadísimo de ver como estaba todo no macizo central ourensán e na zona toda arrasada polos incendios. Cal é o problema? Que evidentemente eu tampouco non queremos facer podcast moi cortiños, porque pensamos que cando hai unha entrevista e hai xente polo medio que quere contar unha historia, pois ao final o problema é que se nos van os podcasts, os programas, os episodios, vanse nos 45 minutos, unha hora e cuarto. Entón é bastante, claro, é unha cousa bastante máis de destripar, é dicir, isto non é, veña, xa, quero algo curtiño, 15, 20, dinámico,
como hai outro formato perfectamente válido que fan outros compañeiros. O noso é máis de intentar esa charla con calma e demais. Entón, bueno, un pouquiño esa idea do Galiportus, que esperemos que continúe, e o episodio que, como vos digo, foi o escollido, que creo que relata moi ben o que pasou neste 2025, foi unha das cousas máis potentes. Nese episodio, como en casi todos, intentamos que sempre haxa unha voz galega a falar dunha cuestión portuguesa, ou ao revés, neste caso Brais falou dos incendios, e tamén contactamos co xefe dos bombeiros de Ponte de Lima para falar un pouco tamén como foi a cuestión dos incendios do lado do Xeres portugués. Entón, bueno, un pouquiño a cuestión en marcha. Perdón. É que nós reíamonos porque Perdón, antes de que empeces, Chic, se me permitides un momentiño, olvidousenos unha cousa importante que quería decir, que nós estamos en Quack FM, vale? Que isto é importante, porque nos dan uns medios para gravar moi bons. De feito, estamos facendo vídeo podcast con as novas instalacións de cámaras boísimas. Quería mentalo porque é importante Quack sempre en nuestro corazón, vale? Ahora sí, chica, perdón, Nada, dicíamos un comentario que ti queixabas de que facías podcast moi longos, pero nós menos dunha hora nada, Cando foi a última vez que baixamos nos dunha hora? Eu creo que iso nunca pasou. É complicado, o tempo pasa moi rápido, na verdade. Sí, ese somos 5 máis cando somos varias a falar. Nós temos lo tasado, entonces... Sí, xa... Desde que tiña. Moi ben Quack, que tamén leva varios anos emitindo as Womansplainers, os que eran os martes ás 3:30. Xa nunca lembramos o horario, pero aí está tamén. Nada, dalle, María, empezamos. Bo día, señoras, señores e señoros en vías de rehabilitación. Hoxe estamos no Festival de Podcast de Fene para presentar as Womansplainers, o podcast das señoras que máis forte opinan do pod galego. Eu son a malvada profe e esta é a miña compañeira Sara. Hola. Bueno, as Womansplainers xurdiu a comezos de 2021 como un proxecto decidido a alicerzar unha presenza plural de voces femininas no mundo dos podcasteiros en galego, onde o masculino, infelizmente, non era só xenérico. Ademais, quixemos cultivar desde a nosa mesa de braseiro virtual un estilo comunicativo pausado, onde houvese tempo e espazo para falar, mais tamén para escoitar. Fixemos isto porque pensamos que un estilo de podcast informal non debería ser oposto a un galego coidado, cun vocabulario rico e cos pronomes onde teñen que estar. É dicir, un galego, un chisco diferente ao que estamos afeitas a sentir nos medios de comunicación públicos, basicamente. Non pasaron tantos anos, pero o mundo en que comezou as Womansplainers era ben diferente á normalidade na que vivimos agora. Peches perimetrais, confinamentos, distanciamento de seguridade, máscaras e unha pandemia que semellaba non ter fin. Xurdiron outros xeitos de lecer, procuramos compañía no mundo virtual e as 24 horas que tiñan os días parecían render moito máis do habitual. Nese caldo de cultivo nacemos nós e moitas máis, dando comezo a unha época de proliferación da creación de contidos en xeral e da creación dos podcasts en galego en particular. Había tempo para pensar, procurar, crear, deseñar, editar, escoitar e crear comunidade. A primeira vez que nos xuntamos para gravar, falamos dos coidados acompañadas da Moraima. No noso último episodio, publicado este mesmo xoves, convidamos a actriz Pepa Barreiro para conversarmos sobre a xubilación. Nunca deixamos de partillar datos estatísticos, a miña parte preferida, dicas, esta vai por ti, Carme, risas e debates. Mais as Womansplainers non somos soamente nós. Non podemos esquecer a diversidade de Womansplainers que pasaron polo noso podcast como convidadas. Dende a máis moza, Celtia, que veu gravar sobre a Sabau, antes e despois dos seus propios exames, a máis veterana, Marilar Aleixandre, creo que será coñecida por todas vós, que nos acompañou para desfacer mitos sobre o natural e sobre as matriarcas. No noso podcast puidestes escoitar acentos moi variados, desde a voz da brasileira Ana Beatriz, que nos falou da súa experiencia como muller migrante e trans na Galiza, ao sotaque da estadounidense Krisha no episodio USA que presentamos a este concurso.
Tivemos que cadrar fusos horarios desde Italia con Jenny ata Costa Rica con Karina Espinoza, que quixo falar connosco dos efectos culturais das colonizacións. Houbo tempo para falar de temas tan alegres como as bodas cunha Esther recén casada e tan escuros como o do perinatal de María, que perdera o meniño que agardaba. Iso sí, nós cumplimos coas cotas. Unha vez incluso deixamos falar os señoros, no noso episodio Machos. Pero claro, era o 1º de abril, e ese día xa se sabe que van os burros onde non teñen que ir. Felizmente, a pandemia queda lonxe e ca súa fin a roda volveu xirar. As presas, o traballo e a porta aberta a formas de lecer que non remataban no limiar das nosas casas foron empurrando o tempo para a creatividade cara a un recuncho. A conciliación entre a vida profesional, social, familiar e os coidados propios e alleos converteuse de novo en facer encaixe de bolillos. Para nós, seguir sendo quen de sacar un episodio quincenal é unha pequena vitoria perante esa máquina asasina de proxectos e de ideas que é o capitalismo. Nesta ocasión, as womansplainers enleáronse nos os fíos e faltanos parte da equipa. Por cuestións de conciliación, non poderedes apreciar en persoa o brillante cabelo da nosa querida Carme, nin escoitar a abeludada voz do noso asistente Janito. Dende aquí mandámosles un bico e unha aperta moi grande ás dúas. Xa botamos a vista atrás para explicar as nosas orixes e situámonos no hoxe para ver onde estamos. É inevitable preguntarnos, que será das womansplainers no futuro? Nos queremos seguir dando guerra se a conciliación non lo permite. Aínda quedan moitas womansplainers con quen compartir horas de grabación e non ha de ser por temas sobre os que opinar forte. Lóxicamente, non podemos rematar sen darmos o noso máis sentido agradecemento ás nosas ouvintes, ás que estiveron aí dende o comezo, ás que viñeron despois e ás que aínda están por chegar. Moitas grazas por permitirnos formar parte das vosas vidas mentres facedes tarefas do fogar, saídes correr, conducides ou simplemente escoitades como se fósemos amigas tomando un café nesta mesa de braseiro virtual. Sen vos, chegar ata aquí co noso pequeno proxecto non sería posible. Moitas grazas. Bueno, tócame, non? Tócanos falar entonces de Sábados no Cruceiro. Sábados no Cruceiro é un proxecto radiofónico que xurde no medio da pandemia, xurde, bueno, pois grazas a Radio Filispín, que, por certo, está hoxe aquí o compañeiro Pepe Cuña, que cumprimos 20 anos de vida de Radio Libre. Naceu como un proxecto de magazín divulgativo no que había entrevistas culturais. Por ali pasaron pois dende Esther Estévez cando comezaba co seu programa Digo Eu, ata unha rapaza pois que case non era coñecida, que é acordeonista no Circo do Sol e que é Ferrolá, por exemplo. Pero digamos que esas orixes de Sábados no Cruceiro pois deron un cambio na segunda e na terceira tempada, xa que se asina un convenio en colaboración coa Universidade da Coruña. Pois estamos aquí dous profesores, somos profesores do Departamento de Empresa. Javier é profesor na Facultade de Economía e Empresa, eu son profesor na Facultade de Humanidades e Relacións Laborais. Entón, asínase pois un convenio para facer proxectos de aprendizaxe e servizo, proxectos APS. Que isto de un proxecto APS? Pois un proxecto APS consiste en que os alumnos o que estudan pois o poñan ao servizo da comunidade. É dicir, pois temos rapaces que están facendo traballos de fin de grao, que normalmente esos traballos de fin de grao quedan guardados nun caixón ou que non se publican, que non ven a luz. Entón nos parecía unha pena que esa formación, que esa divulgación non terminase vendo a luz. Entón xurden pois unha serie de programas especiais APS que lles chamamos, no que todos estes estudantes lles damos eses micros abertos nos que poden pois comunicar e contarnos en que consistiron os seus traballos, a que conclusións chegaron, e ademais lle sirve como formación, porque unha cousa na que nos atopamos no día a día na universidade é que cada vez máis aos rapaces novos lles custa máis comunicar, transmitir pois o coñecemento. Entón, a radio creemos que é unha ferramenta educativa moi válida, porque teñen que transmitir
o que eles estudaron esos traballos a un público xeral, cunha linguaxe pois adaptada pois á sociedade, non? Entonces, o que presentamos a concurso pois son esa serie de programas especiais na que os nosos estudantes pois explican dende marketing territorial, que logo pois poderá comentar un poquinho máis Javier, xa que el dirixiu a parte do traballo fin de grado, eu me centrei máis en que difundiran eses coñecementos, dende economía sostible, dende como xestionar as finanzas persoais, dende dar formación mediante pequenas píldoras formativas sobre economía do día a día, é dicir, o coñecemento que os rapaces pois universitarios están aprendendo nas aulas da UDC, pois o tramitan á sociedade en xeral. Esa é a parte que presentamos a concurso. E agora, pois, Sábados no Cruceiro está indo un paso máis alá, e o que estamos pretendendo tamén é dar a coñecer o que se fai no día a día no campus industrial de Ferrol. E aí, se mo permitides, pois teño que darlle as grazas a unha compañeira que está na sombra sempre, que é a responsable de comunicación do campus industrial de Ferrol, que é Yolanda Fernández, que moitos dos últimos programas que están saindo a luz, de feito, hoxe pola tarde temos programa ás 4 en Radio Filispín, pois digamos que en gran parte o fai posible facilitándonos os contidos, os contactos, pois é Yolanda Fernández, a responsable de comunicación do campus. Pero bueno, imos ao que presentamos no podcast, esas APS, no que hai unha parte de aprendizaxe que vos vai poder contar agora un pouco mellor Javier, e no que hai unha parte de servizo, que é esa comunicación pois á sociedade mediante a radio. Javier, podes igual contar mellor un pouco a parte de elaboración desas TFGs, non? Mejor será difícil de contar, porque creo que mi compañero, el profesor Enríquez, lo ha contado muy bien todo, ¿no? Simplemente, brevemente, no sé muy bien por qué estamos nosotros aquí. Los que deberían de estar realmente son los alumnos, porque son los protagonistas. Y bueno, simplemente agradecimiento a todas las partes, ¿no? Es un punto de inflexión entre distintas actuaciones. Por supuesto, la universidad, porque estamos hablando de una asignatura, ¿no? El trabajo de fin de grado es la asignatura más importante, es la última que se realiza y es el primer desembarco en la investigación científica, ¿no? que realizan los alumnos. Entonces, bueno, agradecemos a la universidad todas las facilidades que nos da para poder ir un poco más allá de las aulas, ¿no? Y de hacer un trabajo, cubrir una asignatura simplemente en las aulas. Agradecemos a Radio Filispín, que nos ubica, participa incluso gente de Radio Filispín en los debates que tenemos, y por supuesto agradecemos a nuestros queridos alumnos, ¿no? Especialmente los alumnos del área de Ferrol, ¿no? Porque tienen un especial interés por su tierra y por buscar investigaciones que puedan ser transferidas a la sociedad, ¿no? Entonces son ellos realmente el motor de este tipo de actividad, ¿no? Nosotros lo único que intentamos es guiar los pasos de la investigación y, como bien explicaba el profesor Enríquez, intentar hacer una traducción, una traslación desde el lenguaje científico que se puede utilizar en la redacción de un trabajo de investigación al lenguaje divulgativo, ¿no? A partir de ahí hemos constatado que es una herramienta, ¿no? Como decían los compañeros antes, ¿no? Una herramienta en otro campo, ¿no? Diferente, una herramienta de motivación, ¿no? Motivación para los oyentes y motivación para los que participan, ¿no? Bueno, en ese orden de cosas seguimos trabajando y bueno, seguimos teniendo alumnos que quieren hacer este tipo de actividad y bueno, agradecer especialmente a Lucía, ¿no? Y a Miguel, que son los dos alumnos que participan en esta actividad que hemos presentado. Nada, por último, bueno, felicitar, ¿no? a los organizadores de este evento, ¿no? Porque yo creo que es una iniciativa que genera mucha ilusión, ¿no? Tenemos aquí a varios compañeros, ¿no? Que llevan muchos más años que nosotros trabajando, ¿no? Bueno, temos que decir unha cousa tamén, Javier, perdoa, que estos APS non solamente, digamos, que se fai o servizo, senón que pasan unhos filtros de calidade, por decirlo de alguna maneira. Nosos podcast non solamente os emitimos, senón que os temos que remitir á Universidade da Coruña, facemos unha memoria, pois todos os anos,
na que dende o Vicerreitorado e a través do Centro de Innovación Universitaria Centro Universitario de Innovación Educativa pois miran que se cumplan unha serie de obxectivos para que se poda acreditar como ese APS, porque non todo se pode dicir que é APS, non ten que reunir unha serie de requisitos nos que realmente se faga un servizo. Como dicía Javier, os protagonistas son os alumnos, porque o fan de maneira totalmente desinteresada. O único que reciben é cando se acredita que eso realmente se fixo un servizo, é un certificado por parte da universidade de que fixeron unha divulgación e ademais esa divulgación ten que estar enmarcada pois dentro dos obxectivos de desenvolvemento sostible. De feito, bueno, pois as temáticas que se intentan buscar pois se intenta que encaixen dentro dos diferentes ODS. Perdón, Javier, que... Perfectamente explicado. No, simplemente agradecer a la organización, ¿no?, por este tipo de evento que, bueno, yo creo que es motivador para todos los que estamos aquí participando, ¿no?, para poder continuar con nuestro trabajo en nuestros podcasts. Y, bueno, felicitarles por toda la organización y agradecer que, bueno, que haya este tipo de espacio en el que se pueda comentar nuestras actividades. Gracias.